responsabilidade. E temos que ser moi serios, moi rigurosos, temos que estar moi preparados e temos que estudiar moitísimo cales son as eivas do sistema para poder facerlle pronto. Por lo tanto, a batalla ainda non comezou, pero está por comenzar. Ainda que todos somos, ás veces, ambiciosos e todos queremos conseguir os nosos fins prontos, antes da derrota material ven a derrota intelectual. E a derrota intelectual xa teñen sufrido. Todos sabemos que nos roubamos, todos sabemos que nos estafaron, e eles saben que nosotros o sabemos. E iso é unha complicación importante. Unha complicación importante agora de rejuvenecer, digamos, de alguna maneira, o capitalismo. Está complicado. Por lo tanto, temos que ser conscientes de cales son os nosos puntos flacos, pero tamén temos que ser conscientes de cales son os nosos puntos fortes. Somos a maioría social. Eles son a minoría. Eles que gobernan para o 1% son, a súa vez, a minoría. E nosotros somos a maioría social. Somos a maioría social agredida. Claro, eso impón. Eso lles impón. Por lo tanto, non nos enganemos, somos moitos máis dos que pensamos. Somos moitísimos máis dos que podedes imaginarvos, do que eu mesmo me podo imaginar, os que non aturamos que un de cada 5 nenos en Galicia sexa pobre. Somos moito máis dos que imaginades os que non aturan que 6 de cada 10 familias en Galicia cheguen con dificultade a final de mes. Moitísima xente, incluso os que hoxe nin pola cabeza se lles pasa estar aquí. Somos moito máis dos que imaginamos os que creen que ten que haber un salario xusto, un salario mínimo en Europa, un salario de 1000 euros mínimo. Esa é unha das propostas do noso programa, para que desaparezca a figura do traballador pobre. Hoxe en día ter un emprego xa non é sinónimo de ter con que pagar as facturas e de ter con que pagar unha vivenda digna. Pódese perfectamente ter un emprego, pódese perfectamente traballar 8 horas e pasar as canutas para chegar a fin de mes. E iso, a clase traballadora, iso non o pode asumir. Iso non lles pode salir gratis. E somos moitos máis os que creen que iso non pode ser. Somos moitos máis dos que imaginades, os que creen ademais que ademais de ter que haber un salario mínimo ten que haber un salario máximo. Non é de recibo que a un traballador se lle diga que se ten que conformar con 800 euros de paga por traballar 10 horas, mentres que o directivo ou o membro dun consello de administración, mesmo dunha empresa pública ou dunha entidade financiera, gana millóns de euros ao ano. Iso é absolutamente indignante, é un insulto para calquer traballador. E somos moitísimos os que estamos de acordo en que iso non pode ser. E somos moitísimos os que creen que ten que haber unha renda básica. Hai dereitos, o falaban do seu compañeiro Amaro, que son dereitos universais, dereitos básicos. Todo cidadán europeo ten dereito ao pan, teito e traballo.